Para el Partido Popular, la dimisión de David Cortón es un capítulo más en el fracaso permanente de las políticas de termalismo del concello. Eu quería recordar cales foron os grandes éxitos deste dúo David Cortón-alcalde, non? Os que se nos veñen á memoria os máis importantes, pois é o tema dos paneis publicitarios, a reforma do campo da feira e tamén hai que dicilo, convertir unha plaza pública histórica, a da Burga Vella, que era un punto de encontro na nosa cidade nunha charca. Lamentan que el BNG no se hubiese acordado de Carballido Presas al inicio de la legislatura para incluirlo en el equipo de gobierno. Il sí que demostrou que sabe de política e, desde logo, desde o Partido Popular desexamos o millor. Pero está claro que unha vez máis, pois vese que no BNG non hai sintonía, porque todos sabemos que Carballido non estaba apostando para que agora vai ser a portavoz do BNG, e a mesma sintonía que hai no BNG, pois, desde logo é o reflexo que tamén pasa neste goberno, non?